Sí afectan. Si é o mismo imposto utilizado igual indebidamente, incumple igual que incumple o imposto estatal. O que pasa que o goberno galego decidiu seguir roubando a xente. Entón o que haberá que pedir será unha ampliación de sentencia ou aclaración de sentencia para que o goberno galego a ver se así se entera e cumple as sentencias, porque o único que pretende con isto é seguir roubando os máis débiles como leva facendo desde que empezou a gobernar, como leva facendo toda a vida. Ignora o goberno os problemas do sector, ignora a precariedade laboral, ignora unha economía durísima, ignora que están e volven a recaer todos os custes sobre os mesmos. Pero estamos falando da actitude do goberno galego ante os problemas da cidadanía, o mismo que falamos esta mañán sobre as cláusulas solo. Aquí o importante é que o goberno siga recaudando, que os bancos non perdan, e o que o único que non lle importa a este goberno é os sectores productivos, os salarios dos traballadores e o futuro deste país. Por lo tanto, nos seguimos exigindo a este goberno que dé unha alternativa e que dé unha solución. Non se escuden no goberno de España, porque nunca hubo un goberno menos goberno e con menos ganas de ser goberno que o goberno galego actual, sempre buscando que lle resolva os problemas e senón mandando a cidadanía ao xulgado, que é o único que sabe facer, e para iso incumplindo sentenzas. Incluso cando falan de corrupción, primeiro promete que cando os imputados sean estén confirmados, tendrán que dimitir, e unha vez que están confirmados llegan a volta a tortilla. Publicidade e propaganda, pero solucións, ata agora, ninguna.